en Santiso, un dos homes máis destacados da cultura entre finais do século XIX e comezos do século XX betanceiro, mantivo a mesma tradición que o seu pai, dando clases de pintura e de debuxo a homes e mulleres da cidade na súa casa familiar da Rúa Nova. Rosina, aínda que non se dedicou profesionalmente á pintura, sí que no seu tempo libre facía todo tipo de recreacións que incluso chegou a expoñer en varias exposicións na cidade. Casou tardíamente marchando para Barcelona con Luis Vega Cadaveira, pero regresou ao cabo dos anos e seguiu mantendo esa actividade pictórica, grazas á doazón de moita xente que coincidiu con ela, como pode ser o caso da súa antiga alumna Carme Vidal ou de María Porto, que mantiña tamén boa amizade. Podemos a día de hoxe ter diferentes listas de Betanzos saídas dos pinceis de Rosina Martínez.